Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe está con nós Fernando Silva, que é o presidente da Asociación Cultural San Gregorio de Paradela en Meis. Bos días, Fernando, gracias por vir. Bueno, pois conteme un poquinho sobre, eu diría que o evento máis grande que organizades vos, que é a festa do bolo de Pascua de Paradela. Conteme un poquinho como comezou esta tradición. Isto foi unha tradición que se retomou no ano 92, xuntáronse ali un grupo de veciños, incluído un irmán meu que foi un dos organizadores, e como este de a romería de San Gregorio xa existeu, dicían os vellos, de aí uns anos. E xa se celebraba nunha capilla que había antigamente lá na Moroza. Entón, dixeron, mira, por que non retomamos San Gregorio? E xuntáronse un grupo de xente, a 292, pois organizaron a romería de San Gregorio. Que pasa? Que isto do bolo non se conocía. Claro. Entonces, o final de mi irmán, que foi un dos organizadores desa ocasión, dixo, es que coincide con Semana Santa e Pascua, por que non facemos o bolo? Dixo, como o bolo? Sí, o bolo de Pascua, que era antiguamente o bolo que se daba aos afillados. Sí. Entón, retomouse ese ano, fixos unha réplica do bolo, empezouse con ese tamaño pequeno, pero, a cousa seguiu avanzando, empezou a coller moito éxito, e que pasa? Que cada ano fomos a máis. Eu depois xa me foi incorporando con ela, botamos unha man, entón, pois veña, cada ano un poquinho máis, e así continuamos hasta chegar a este... Hasta chegar a 6.000 ovos, non? Que teñen agora. Ademais, no 2005, penso que entraron no récord Guinness, non? Estuvo mirando nos papeles, foi no ano 98. Ah, no 98, pensaba que... No 1998 está na ata do que nos vai levantar a ata de Sanxenxo, temos o documento incluso de cando nos fixo a ata, do Guinness. Como o bolo máis grande 5.972 contados por el, e nos chamamos o bolo dos 6.000 ovos. É o que dicimos, porque hai anos que subaríanos, non? Claro, sí, depende. Son eses 5.972 que lle saleu ese ano, pero según o tamaño do ovo e a colocación, incluso hai anos que superamos os 6.000. Xa temos contado e pasábamos deles. Isto do récord Guinness, como o viviron? Eso foi apoteósico, porque además de dicir, vamos meter o bolo no Guinness, espera que non se lle ocurvamos onde está. Porque tuvo a súa anécdota tamén, de que antes do Guinness, a comunidade de Montes, que temos ali que nos botou tamén unha man na romería esta, fixemos un molde para poder facelo no forno. Fixemos un molde. E que pasa? Que fixámoslo o primeiro ano, creo que recordo que eran medidas que eran o ancho era o mismo, 2,20, porque claro, facíamos na panadería de meu pai en Paradela, e o forno tiñamos as medidas ali. E dixeronnos, pois mira, vamos facer un molde, paga a comunidade, fomos a unha empresa e fíxenolo. E creo que eran de 3 metros ou 3 metros e medio de largo, por 2,20 de ancho. Que pasa? Que contamos, máis ou menos, dixeron, e se o ampliamos? Dixo, pero vamos a ampliar se ainda fixemos novo ano pasado. Para meterlo no Guinness hai que ampliálo. Volvemos a levar a onde o compramos e aumentouse 2 metros máis. Caramba. Ora estamos en 5 metros. 5 metros. 5 metros largo, 2,20 de ancho. E claro, xa máis non se poderá ampliar, porque xa non cabe, non? Non, porque xa non temos forma de facelo máis, pero bueno, está aí e de momento temos que seguir con ele. E preguntáballe polo bolo porque, como me decía, era unha tradición de darlle os afillados na Pascua, pero para a xente que nunca o vira, que non pense que o ovo vai dentro na receita como nun biscoito, non, o ovo vai en riba. É que nos decía moito, pero como que so, porque desconocíase totalmente. Claro, porque o ovo cocido en riba. Vai crudo, e cócese no forno. Claro. Vai acompañada da súa masa, faise unha masa un poquinho especial, con manteca e tal, e depois vai colocando os ovos encima, e iso depois, tú cando sale do forno, sale o cocido o ovo máis o pan, saca a cáscara o ovo e comer ovo con pan. E dicía moito, pero como facedes como se fai para comer? Descascas o huevo, como se viñera cocido, e co trociño de pan, porque dice, sabe mellor o pan ainda co ovo. E entonces aí surgeu eso do bolo. É unha cosa moi curiosa, non sei se tedes constancia de que o haxa este tipo de bolo que haxa noutro sitio ou só ali? Pouco. A verdad que a nosa zona, aquí na zona de Meis, é onde se aguanta un pouco esta antigüedade. En moitos sitios, é que digo, non conocen. Claro. Falalle do bolo de Pascua e dice que aquí nós isto non conocemos. E ves xente a mirala, claro, depois chegas ali e ves semejante inmenso bolo e di, madre mía, como van para cocer este enteiro? Por moito que di, pero como facedes? A trozos, dixo, non a peza. Claro, é o máis complicado que movelo, supoño, dun sitio para outro, non? Sí. Movelo unha vez que está feito, vai inteiro para o forno, depois leva as súas horas de cocción, porque son moito que cocer, son 2 horas e media de cada vez, porque temos que metelo ao forno, cócese unha parte, hai que sacalo,
darlle volta e volver a cocer o trozo que nos queda fora. Porque queda 1 metro e algo queda fora do forno, porque non colle, esa dimensión non hai. E que pasa? Que volvemos a meter, esa parte que queda, pois volvemos a cocer. Canta xente participa para ter que... Ali, a verdade que temos moita axuda. A verdade que non nos podemos queixar, ese día todo o mundo vai a querer participar, solo por colocar ovos están contentos. E xa de nos colocar, sí. Todo o mundo anima, ahora debemos estar sobre unhas 20 personas ou 20 algo, sí. Porque é moito colocar. Hai que empezar desde o número 1 hasta os 6.000, un por un. Cantas horas leva colocalo? Colocalo non sei, desde que se pon a plancha se empeza a botarlle a masa primeiro, para sentar os ovos, non é forma de aguantalos. Andamos sobre unhas 2-3 horas, e depois a cocción á parte. Bueno, non é tanto para colocar tanto ovo. Todo, pero é o que decimos, agora temos xente. A verdade que os primeiros anos éramos menos, pero a xente uneuse, a verdade que dá gusto. E algúns xa ven ali solo por deixadme colocar algúns ovos a min. Se están contentos. E a recollida dos ovos, canto tempo antes comeza? Na semana anterior, no lunes, máis ou menos, sí, porque o ovo é unha cousa que tampouco podes coller con moitos días de antelación. A parte en Semana Santa andan agotados, porque o tema da Pascua todo o mundo xa dice, estes días acabaron os ovos. E bueno, pero non, xa digo, non temos tampouco problema, a xente colabora moi ben, de verdade que maravilla. Claro, ides polas casas, recollendo os ovos da xente. Incluso hai xente na panadería, que son 3 irmáns a repartir, a panadería continúa, e hai xente non só daqui de Paradela, senón de Romai, de Portas, de todas as zonas do alrededor, e mandenlle os ovos na súa caixiña para o bolo. Dixe, lévalos para lá para o bolo. Así, todos os días se están traendo ovos. E teñen que ser ovos da casa, entendo, non poden ser ovos comprados no súper. Non, aí todo o mundo manda os seus oviños da casa e di, estes son para o bolo de sangue, además se mandan a propósito. E a verdade que dá gusto. Non sei se houve algún problema ou algunha preocupación algún ano por algunha cousa de sanidade co tema dos ovos. Non, en principio, bueno, comentarios que hai que dice, o tema dos ovos agora hoxe en día non tendes problema. Non, a verdade que hasta o día de hoxe nunca tivemos problema, nin millaron a xunta non, nin nos puxeron impedimento ningún. E a deste ano, a edición deste ano, que tal foi? Canta xente, non sei se sabedes, canta xente se achegou? Unha maravilla por encima, a verdade que tivemos un día espectacular. Foi un diaza de tempo. Aquelo foi visto e non visto, porque ademais empezas a repartir, que nesa hora que temos de poder terminar os actos religiosos, repartimos churrasco, viño e o bolo. Iso empezar a repartir racións, e que diste, pero semejante bolo como había que xa se acabou. Que sí, é que é, sí. E xente, incluso ven xente a propósito, despois se queda por ali algo de, non podes dar do jueviño, non quedou algo por aí. E sempre se lle din, pois mira, leve, aprobio, sin problema ningún. Sí, pero non suele sobrar. Non, o sobrar. Queda o cacharro vacío. E son 10 euros, verdad? Por todo, por bolo, churrasco. Sí, bolo, churrasco e viño. Viño albariño, dá unha botelliña de medio litro cada persona, a súa ración de churrasco, que andan entre 7 e 8 tiras de churrasco, pasas ao sitio que temos xa acondicionado con carpa e todo, sentaste na túa mesa, ali hai para toda a tarde. A xente, a verdade, que depois se bota a tarde ali, con música, acompañado de música, bueno. E ven xente de moi lonxe? De moi lonxe, si polo que vemos agora, cada vez preguntas por ali, xente de todos os lados. Claro, porque dicen que nós isto nunca o vimos. E incluso veo un matrimonio este ano ali dicindo, pero que por 10 euros este é un regalo. E xe, bueno, que queres, colaboramos un pouco, a comunidade tamén colabora con nós, entón, entre todos axudas e ides manter o precio ou pensades subirlle? De momento pensamos, o que pasa que, bueno, non sei, a ver, po ano temos o que pensar, porque todo subeu, a verdade que a cousa está supoñendo cumplir, os ovos unha cousa que tamén, entón, bueno, o viño tamén, todo, hoxe en día todo. E non sei, ao mellor igual sumamoslle 2 euros máis, pero, bueno, ainda está por decidir. Agora po ano xa veremos. Claro, de momento ainda non vos poñedes cada ano seguinte, non? Xa andamos. Xa andades na do ano seguinte. Xa hai que andar, porque isto é terminar unha e empezar outra. Tema de orquestas, e de cousas desta organización, porque hoxe para coller unha orquesta é outra. O das orquestas é complicadísimo. É o máis complicado igual da festa, non? Un precio elevado, pero aparte tens que colleras dun ano para outro. Sí. Nós non tivemos o ano pasado, xa non tiñemos orquestas. No mesmo día, quixemos coller unha orquesta, xa non había, para este ano que pasou. Caramba, o sea, que ahora xa pechastes a do ano que ven? As do ano que ven? Non, temos algo reservado, pero en concreto ainda non. Pero, bueno, hai que ter algo reservado, porque senón non che... E danche un plazo para telas aí guardadas. Pero, bueno, en principio, vamos a intentar lograr e seguir para diante. E na asociación, aparte da festa esta, do bolo, que é máis, xa decía, quizá máis coñecida, que outras cousas organizadas ou que outras cousas facedes? A verdade que evento nos ali pouco.
porque estamos, bueno, algúns tamén estaban metidos na comunidade, e, bueno, compartimos un pouco con todo, estamos aí todos metidos, depois temos ali tamén a Semana Santa, colaboramos todos uns cos outros. Tamén participades na Semana Santa. Hai xente que tamén está metida na Semana Santa, entón, bueno, pero o que decimos, é terminar un ano e xa empezar a traballar para outro. Caramba, non se para. E leva, decíame, máis de 20 anos, non? Sí, é unha comisión, levo sobre 27 anos, e de presidente xa vai para 25. Caramba. O sea, que foi entrar, bueno, que non sei un problema co presidente, estuvo en coller o puesto, e hasta hoxe. E que tal? Que tal se leva? Bueno, de momento, ben, agora xa van chegando os anos, Eu xa digo os compañeros, os estaban metendo aí tamén xente nova, porque xa levábamos todos moitos anos aí, outros, por desgraciadamente, xa nos falleceron, que é outro caso que nos pasou na comisión, e xa levamos 6 fallecidos, creo que son en total, desde que se inaugurou San Gregorio, xa levamos aí fallecidos na comisión. Pero, bueno, iso é lei de vida e non nos queda outra. Bueno, de momento así. E agora, claro, xa son, como dice outro, os anos van indo para o lombo, son moitos anos aí, e, bueno, estamos intentando meter xente nova, chavales xóvenes. Vamos, sí, de momento vamos tendo suerte. E aí van indo uns cos outros, vente para a comisión, que e, bueno, de momento vamos indo ben. O sea, que máis eventos xa non lles dá tampouco para facer máis eventos, pero non sei se fan algunha excursión, algunha actividade ou algunha cousa. Non, de excursións eso non participamos en eso. Non, depois temos tamén a Mulleres Rurais ali, que tamén fan excursións, axudanos a nós, cando é por San Gregorio, e claro, depois estamos incluídos nos temas delas tamén. Hai unha excursión, vamos coas Mulleres Rurais a todos, todos así, en común, vamos, xuntámonos uns cos outros, porque a verdade é que elas tamén nos axudan moito, bueno, botamos de man sempre. Mira, ven San Gregorio e botanos a man, aí van elas sin problema ningún. Lavar ovos, son os que van a buscar, os que recollen ou piden por aí, a verdade que van. Claro, porque o ovo tamén hai que, lavalo despois de recollelo, un por un. lavalos antes de poñelo no bolo. Veñen da casa, pero, bueno, cada un ven de onde nacen, xa sabe todo o mundo como é o do ovo, e hai que lavalos todos un por un, colocalos, é o que decimos, ordenalos, e encárganse elas deso. Na repartición igual, hai que ter xente, porque claro, son moita xente, imagínate 800, 900 personas a coller o tique, e non é cuestión de botar aí toda a tarde, este hora e pouco, está todo repartido. Está todo repartido, caramba. A verdade que estamos bastante organizados, entras por un lado, recolles o que che pertenece, xa vas pasando, e ala, sentarte a comer. E se necesitas xente. Claro. E nunca saliu ningún malo, no medio de 6.000. Non. Xa é raro, porque na casa tes 12, algún malo sale. Pero que dicimos, son collidos prácticamente nos días. Porque o ovo xa non é moi vello, porque consúmese esos días de Pascua, todo o mundo día que os ovos que había se gastaron pola Pascua. E, bueno, empezamos no lunes hasta o sábado a recollelos. E usted chega a probalo? Ou ese día xa nin... Prácticamente se dixo. Prácticamente que non. Sí, algunha vez, depois cando estamos ali ao final, bueno, xa cando ves que todo saleu ben, está todo terminado, ven a un por ali, mira, toma, e xa me daban... Toma, proba un e come un. Pero, bueno, esos momentos que depois xa ves que está todo arreglada, todo saleu perfecto, bueno, xa disfrutas un pouco depois á tarde, disfrutar da romería. Claro, supoño que son moitos nervios acumulados hasta que xa... Sí, porque claro, ten moita xente aí nas escolas a esperar, a ver que está tumba, repartición de bolo, de ovos, ou do churrasco, todo, hai que ter xente a mover, que teñas todo organizada, que a xente non se aburra tampouco a esperar aí. Moita vez xe di, pero para isto hai que botar 2 horas, non te preocupes, ti vas a ver dentro de media hora a xente que hai aquí. É verdade que ben, ou ter xente, agilizas todo organizado, é perfecto, de momento. E para a xente que non se acercara nunca hasta a festa, como, bueno, se os quere animar, non sei se queren máis xente, porque hai festas que o mellor xa teñen tanta xente que xa non queren máis xente. Nós, de momento, non botamos a nadie, como dice, incluso para colaborar, que ven xente pedir, eu sempre digo, eu son dos que digo, admítese toda a axuda que sea, o que non se sabe o que podes necesitar. Claro, e ven xente, sí, ven xente ali, credes que botou unha man? Sí, todo o que sea botar unha man agradecido, porque non sabes o que se pode facer falta. É mellor que sobre que falte. Efectivamente. Eu sempre estou... É xente igual o que queira vir, hai xente que, polo que oímos ali, eu nunca vi, isto é unha maravilla, nos acompañamos a que veñan ali e que disfruten do día, que sepan o que é iso. Hai que velo. Dicen moitos, é que isto non se ve en ningún lado. Solo cando chegas ali, a hora de empezar a misa, e ver aquel remolque cargado con aquel bolo ali, é un espectáculo. Sí, xa solo mirar para el xa é un espectáculo. Hai que transportarlo nun trator, que iso é imposible, levalo. E depois o que xe comentaba antes, o de sacalo para fora da panadería é outro problemón que temos, porque pesa unha burrada. Temos que sacalo inclinado. Sabes canto pesa, máis ou menos, sí. Non calculamos nunca, tiñamos un día gana de levar ali unha báscula que temos ali cerca, pero bueno, eu sei que somos 20 ou 30 personas a sacalo, porque é un modo larguísimo, pesa moito, xa solo a cantidad de ovos xa pesa. E que pasa? Que temos que sacalo porque pola porta non nos colle, hai que sacalo inclinado, pola inclinación da porta.
E nunca caeu, nunca hubo nunha anécdota, nada? No, vamos pouco a pouco, se decimos moitas veces, a mellor que non leve máis tempo, pero vamos seguro. E sácalo pouco a pouco, organizándose toda a xente, e depois botalo arriba do remolque do trator, que ainda é outra. Hai collelo, como dice o den a tempeso, subilo para arriba e colocalo. Mima, é que... Pero bueno, como dice outro, sí. Todo requere o seu traballo, pero bueno. Pero bueno, ves que a cousa que sale ben, a xente está contenta, e bueno, ti cada vez é con máis ilusión, é que nos pasa a nos. Hai uns anos para cá, verdad, que volvemos a coller outro, isto do bolo, madre mía, sí. Sí, bueno, estuvo parado máis ou menos o da pandemia, a pandemia non? foi que nos paralizou un pouco, eses 2 anos paralizou todo o mundo, pero bueno, continuamos, digo, con máis ímpeto, con máis... Con máis ganas ainda, non? Que dende o principio. Sí. A xente gusta e a verdad que dá gusto. E ti cando ves que a cousa que funciona, mellor. Efectivamente, eso é importante. Se a cousa sale ben e ves que a romería que vai para arriba, bueno, encantados. Bueno, pois que ano que ven siga indo para arriba. A ver... Ainda que o bolo xa non pode medrar máis, no, porque senón xa non vos cabe pola porta. De momento non, teríamos que, non sei, pero non hai forma. Non forma porque o forno non dá máis. Non dá máis, efectivamente. Bueno, pois xa bastante rendimento que lle sacamos. Xa te digo, o día que se estropee o forno xa non sei que paredes. A ver que facemos. Claro. Pero bueno, xa levamos anos aí, ao final é o que dicimos, vai para 30 anos que estamos aí, xa pasa deles. Con esa... Bueno, pois a seguir. Encanto que é unha seguir. tradición única. Hai que seguir con ela. Bueno, pois moitísimas gracias por vir ata aquí, Fernando, falarnos. Nada, pois po que faga fácil, xa sabedes. Moitas gracias. Vale. E gracias a vostedes tamén por estar aí. Vémonos na próxima entrevista.